Que tal? Moi boas tardes, benvidos a unha nova cita de Conexión Galicia dende aquí, dende Madrid. Saudamos cando son as 6:30 en punto os que nos seguen en directo pola G2 e tamén os que optan pola redifusión xa pasada a madrugada. Non hai semanas en polémica e non hai programa sen tensión informativa e con quen a compartimos cos nosos convidados, cos nosos colaboradores. Pilar Cernuda, benvida, moi boas tardes, como estás? Boas tardes, María, moi ben. Ben. O seu carón, xornalista tamén, María Jamardo, dende El Debate, como estás? Benvida a esta nova temporada. Por aquí continuamos, Daniel Basteiro, director de Infolibre. ¿Cómo estás, María? Tripitidor. Aquí estamos, Sí. fieles a cita. E Paula Chouza, xornalista del País, primeiro día tamén desta temporada. Benvida. Moi boa tarde, moitas grazas. Bueno, moitas grazas a vos por estar hoxe aquí. Varios asuntos marcaron a actualidade nas últimas horas. O enésimo desafío diplomático dun goberno iberoamericano de esquerdas e a carreira tamén de obstáculos na que se convertiu a aprobación dos presupostos xerais do Estado. Sen esquecer a ollada aos xulgados e a Moncloa. Hoxe íamos coñecer se a causa do caso Begoña se mantiña, se delimitaba ou quedaba arquivada, pero un erro no trámite deixou en suspenso o proceso. ¿Qué sabemos, Pilar? Bueno, yo creo que ha habido un fallo del tribunal del juzgado en el que está el juez Peinado y por un recurso, eso es lo que sabrá mejor María, que sabe mucho de tribunales, un recurso que se presentó en julio y que no le dieron salida y que hoy se enteró pues, quienes tenían que verlo hoy para decidir si aceptaban o no el archivo de la causa, pues que había ese recurso que no le habían dado salida, entonces no tenía más remedio que retrasarlo, ¿no? Pero es una cosa bastante insólita. Y aquí sí que no ha habido manos negras, ¿eh? No ha habido manos negras porque había después el rumor, Moncloa lo ha vuelto a retrasar, no. Aquí ha habido un fallo del juzgado número 41, pero de todas maneras he hablado esta mañana con, bueno, hablamos todos, con jueces y fiscales hoy, y lo que sí me he encontrado es unanimidad en que si efectivamente esto se debate en los próximos días, que es ridículo pensar que no se pueden ampliar con las nuevas noticias o los nuevos datos que se ha abierto desde que entró el primer recurso, que fue también el de julio, que el que presentó el propio abogado de Begoña Gómez, sino que cualquier tipo de investigación que se abra nueva cuando ya se está iniciando un procedimiento, que esté vinculado o conectado con lo que está trabajando, evidentemente se tiene que incorporar. Otra cosa sería que fuera una cosa completamente distinta. Y ahí lo que hay que ver es si la famosa historia del software, que es un regalo o donación de una serie de empresas a la Complutense gratuitas y para no comercializarlo, sino cederlo gratuitamente, Begoña Gómez ha ido al registro y lo está comercializando, lo estuvo comercializando. Entonces eso evidentemente no estaría directamente implicado con otras cosas, pero el resto tendrían que ser acogidos y saldría adelante la investigación. Vamos. Ahora lle debo a palabra a María, pero quería pasar antes por esta banda. Basteiro, ti que pensas? Bueno, parece que é un erro do xulgado, entón estamos nun compás de espera, non hai data que se saiba concreta, non, para cando a Audiencia Provincial decida sobre os diferentes recursos. Falábamos dun mes, non, aproximadamente. Un mes non hai unha data concreta, é certo que ademais parte dos recursos, é dicir, a defensa de Begoña Gómez tiña moito interese, evidentemente, porque cree que hai unha investigación prospectiva e estes recursos e estas accións xa traen causa de antes do verán, non? E era rechamante como o xuiz Peinado, pois evidentemente seguía no marco das súas facultades, tamén contestadas por unha querela da propia Avogacía Xeral do Estado coas súas actuacións e a Audiencia Provincial pois tardara tanto non en resolver estes recursos. A xusticia ten os seus prazos, a audiencia tamén ten unha orde na que ve os recursos e, bueno, un erro que se suma a outros erros, non? Lembremos que o xuiz Peinado esqueceuse de notificar unha das denuncias o día que chamara a Begoña Gómez a comparecer, despois noutra providencia falou incluso por un erro, parece que un cortapega dunha posible incluso detención do presidente do goberno se non comparecía, todos erros que en principio parecen que non teñen máis importancia, pero que se van sumando e se van... Pero este non sería un erro do xuiz Peinado, non? Pode ser un erro dun funcionario, pois pode ser, tamén, non? Ningún xuiz de España xestiona a logística, os trámites deste tipo procesais, notificacións
dilixencias, autos, ordenamentos, requerimentos, son responsabilidade directa do que antes era o secretario xudicial, hoxe letrado da Administración de Xustiza, que é o máximo responsable da parte loxística. O xuiz está para resolver o fondo do asunto, para impulsar actuacións, para admitir ou non peticións das partes personadas, dos imputados, para admitir a solicitude de probas que trasladan os letrados de cada unha das partes. A Fiscalía, a Abogacía de Estado se están persoadas no asunto, pero non fai o trámite de notificación, é dicir, o xuiz non esquece de notificar a un testigo, esquece por erro, por omisión, por deixadez, por incapacidade, polo que sexa, por saturación, porque eu quero aproveitar para lembrar que levamos unha xustiza a pedales, que agora temos un foco moi importante que o goberno quere acelerar, mentras contén a respiración para que eses 4 xuíces da Audiencia Provincial non confirmen en todo ou en parte a investigación avalen a continuidade do xuiz Peinado, porque iso é o relato político, en definitiva. Isto ten unha vertente xudicial que está a dirimirse, que xa veremos cal é o recorrido, o percorrido, se chega a despois falarse dun procesamento, dunha acusación formal, ou se queda en nada, para iso está a instrucción xudicial, pero dende logo hai unha lea política que ten que ver con ese relato dende o minuto 1, seguido a pés xuntillas polo fiscal encargado do caso, pola Fiscalía Xeral do Estado como máxima responsable, que non hai caso. Entón, se seguimos confirmando, como ven facendo a Audiencia Provincial, cada unha das actuacións de Peinado fronte aos recursos da Fiscalía que pide o arquivo inmediato e o letrado da propia investigada que pide acotar as dilixencias e as acusacións ou as sospeitas que pesan sobre ela, pois, dende logo, son uns reveses importantes para o goberno e para o propio Pedro Sánchez. Caso hai, e o proceso comezou no mes de abril. Isto tensa máis a corda, esta ralentización, Paula? Bueno, dende logo, o que fai é deixar o de hoxe, o trámite de hoxe, deixar en evidencia o xulgado, porque é un erro máis, despois de outros erros, como comentaba Basteiro, e o que fai é, efectivamente, a consecuencia de todo isto é prolongar unha causa que o PSOE está denunciando, que dende o primeiro momento ten como intencionalidade de desgastar o presidente e provocar, dende logo, pois digamos, maior inestabilidade no goberno de coalición. Veremos en que queda, veremos cando pode volver a fixarse esta data, non? Que xa estaba fixada dende hai 2 meses, pero a realidade é que a causa se prolonga, que hoxe non temos resultado e que o debate político segue a xirar en torno a esta causa. Mañá saberemos tamén que pasa coas querelas do xuiz Peinado, que comeza tamén no tribunal. Bueno, quería cambiar de asunto porque esta era unha pincelada breve sobre o asunto que ocorreu esta mesma mañá, pero bueno, o goberno izou a bandeira branca no Congreso e optou por replegarse antes de sufrir unha previsible derrota parlamentaria que tivera debilitado aínda máis a súa imaxe. O Executivo apostou por aprazar o debate sobre o teito de gasto e convencer a Junts. Hai tempo para que o partido de Puigdemont dea un xiro de guión e aprobe as contas? Tempo hai, e de feito, si se aplaza precisamente porque o goberno confía en poder chegar a convencer a Junts per Catalunya. A semana pasada falábamos aquí do pesimistas que éramos todos, verdade? Sí, todos dicíades nesta mesa que estaba o asunto complicado. Do mal que víamos que cos elementos que tiñamos ao noso dispor sobre o teito de gasto se fose a aprobar os xoves. Pois, bueno, a intuición non iba mal encamiñada, pero lembrade que o presidente do goberno xa dixo en algún momento que el podía seguir adiante na legislatura sin presupostos. Evidentemente, sen teito de gasto, pois as cousas complícanse porque é o paso previo aos presupostos. Que quere decir ese aprazamento? Que de algún xeito confían, porque si sabes que vas perder e ademais dache igual perdelo, cousa que non é certa, pero si xa asumes ese golpe,
non retrasas, non adías esa votación. Así que eu entendo que as conversas siguen, pola información que manexo así é, pero que segue a estar moi complicado, hai que poñer de acordo a moita xente, e Junts per Cataluña está nunha posición de non facilitar prácticamente nada. Vexoche máis optimista hoxe de todos os xeitos. É dicir, si se apraza, pois un xesto inequívoco de que algo de esperanza hai no goberno en que se chegue a facer. Que eso se chegue a facer? Pois evidentemente está por ver. Efectivamente, iso foi o que dixo Sánchez, que quería agardar os congresos de Esquerra e de Junts para saber que se podía facer. Chegan a tempo eses presupostos si chegaran antes do fin de ano? Es que el congreso de Junts me parece que es en noviembre, y en otros ya en el año que viene, con lo cual vamos a ver qué ocurre. Y hoy ha pasado algo que también dificulta mucho las cosas para Pedro Sánchez, que es que ya ha anunciado el Supremo que no va a dar la amnistía ¿cómo se llama? Bueno, por malversación, pero a Junqueras. Non é amnistiable, efectivamente. Efectivamente, y a varios consejeros y a bastante más gente que está incluso en toda esta causa, aparte de que también le ha pasado lo mismo a Puigdemont. Es imprevisible saber lo que van a hacer, porque esta gente se siente muy fuerte, saben que ponen encima de la mesa una serie de condiciones y las aceptan, entonces están cada día más chulos, hablando mal y pronto. Y yo no sé qué puede ocurrir. Luego, es verdad que ahora que es sospechoso, desde el gobierno te están diciendo gente del gobierno, hombre, no es buena cosa que tengamos que ir con los presupuestos aplazados por segunda vez, pero tampoco es tan serio, no es para tanto, no quiere decir que eso tenga que caer el gobierno. Hombre, hoy recordaba no sé qué medio una frase que pronunció Pedro Sánchez cuando aplazó los presupuestos Feijóo, y dijo, es que unos presupuestos aplazados es lo mismo que un coche que no tiene gasolina, no sirve para nada. Entonces, Rajoy, sí, con Montoro. Feijóo con mayoría absoluta tenía máis fácil, ¿no? Para aprobar presupostos. Rajoy. Entonces, hombre, sí es serio lo de que no haya presupuestos, sobre todo cuando ya están prorrogados, ¿no? Yo creo que está en una situación complicada en este momento, presidente. De feito, o discurso do goberno cambiou tallantemente a pasada semana, non? De hai que aprobalos, se non se aproban non pasa nada, non? Paula, quería che preguntar, dicía agora Pilar, están moi fortes, non? Están tan fortes como hai algún que di si Puigdemont pedira a Sánchez que fora a Waterloo para ter un cara a cara, ti crees que se faría? Bueno, non fago política ficción, eu creo que non están tan fortes. Non están tan fortes como para iso? O único que teñen é precisamente a presión que poden facer no Congreso. Coido que o goberno veu a oportunidade de poder negociar agora o teito de gasto e fixe un movimento intelixente tratando de gañar tempo. Non tiña por que someterse a outra derrota parlamentaria. Se ten a oportunidade de negociar e de aprobalos, pois non renuncian a iso, e por outra banda tamén seguen a alimentar un debate o de os 12.000 millóns de euros para comunidades autónomas e para concellos demais que pon a pelota no tellado do PP, non? Os datos que nos traía Basteiro outro día, que xa lle dicen, sacachenos os datos dúas veces, pero vale, está ben. Se queres unha terceira. Non, coñecémolos outro día. Pero pon unha contradicción no PP, porque as comunidades e os concellos nos que gobernan pois tamén teñen, bueno, un interese en que se puidese aprobar ese teito de gasto. En todo caso, creo que o goberno non pode renunciar ao debate no Parlamento sobre as contas. Outro día Sánchez en Nova York falaba de que hai que fortalecer o estado do benestar. A mellor ferramenta para fortalecer o estado do benestar son os orzamentos xerais do Estado, e aí é onde teñen que tratar de armar unha maioría parlamentaria, porque agora mesmo sí que hai unha certa estabilidade nos datos macroeconómicos, pero de chegar a unha crise sempre é mellor ter armada esa maioría parlamentaria para tamén poder dar resposta a calqueira emerxencia. A debilidade do goberno no Parlamento é evidente. Bueno, é que eu ia comezar por aí, precisamente. Sánchez leva moito tempo vendendo que ten unha maioría progresista no Parlamento, agora vese clarísimamente que iso non foi certo nunca, pero é máis difícil de defenderse agora mesmo ese argumento. Nunha democracia,
non se pode gobernar en minoría. E o que está facendo agora Sánchez é unha fuxida hacia diante para gobernar en minoría, porque se tivera as maiorías necesarias, as que se requiren para aprobar eses orzamentos, falar de estado de benestar cando o que está é privilexiando a unha autonomía ou a súa intención é negociar non a cambio de nada ou de algo inocuo, como podería ser incluso entendido un proxecto de lei de amnistía, como foi no seu día, que non é un tema menor, por suposto, polas connotacións que ten, pero que, a fin e ao cabo, non ten unha repercusión directa sobre a economía e os bolsillos, os petos dos cidadáns. E falaba outro día Junts de se queren negociar non vai ser gratis. Agora xa non sirve esa amnistía averiada que lle venderon a Puigdemont e que lle venderon a Junqueras. Agora xa queremos números e cifras. E falaban dende Junts a posibilidade de poder mostrar o apoio a unha futura senda de déficit, Míriam Nogueras, en concreto, aludindo a unha proposta que se votou no Parlamento de Cataluña en 2014. Unha proposta que saiu adelante naquel ano cos apoios do Partido Socialista catalán e que consideran unha boa base para comenzar esa negociación. Que dicía a moción aprobada? Que no marco da capacidade de endevedamento que teñen as comunidades autónomas se lle otorgara a Cataluña un tercio, como mínimo, do obxectivo total do déficit do Estado. Un tercio. Estamos falando dun 2% de PIB, dunha autonomía que tivo que ser rescatada porque co procés tivo unha malversación a que facía referencia Pilar antes, que é a que eleva a estar inhabilitados os señores de Junts, fora de España porque non quere rendir contas ante a Xustiza, ante o Supremo, o señor Puigdemont, e que evidentemente foi rescatada con un fondo de liquidez autonómico que se lle condonou, 14.000 millóns de euros. Entón, de que estamos falando? De estado de benestar de quen? Dos separatistas catalanes? Do propio Sánchez en Moncloa? Porque, dende logo, con estas cifras e estas exixencias, o dos cidadáns non vai mellorar moito. Partido a partido, dicían outro día, non? Que había que ir pouquiño a pouco. A mí lo que me sorprende es que se haga responsable al PP de todo. Yo creo que es responsable de muchas cosas y yo creo además que está equivocando Feijóo en bastantes cosas también. Vale. Pero claro, decir ahora que, que hay una serie de gobiernos autonómicos y municipales que están bueno, crispados, enfadados, temerosos de la actitud que está tomando el PP respecto a la falta de comunicación con el gobierno, me parece que sinceramente yo no lo veo. Es decir, ¿por qué? O sea, quien no quiere negociar con el PP es Sánchez. Segundo, si lo que está ocurriendo con este gobierno es que el malestar es generalizado, no solamente en el PP, porque es un gobierno que ha engañado a mucha gente y a muchos sectores sociales y a muchos partidos. Es un gobierno que ha aprobado una amnistía, que cuando dijo que eso era inconstitucional. Un gobierno que ha aprobado un indulto cuando dijo que jamás lo haría. Un gobierno que acaba de llegar a un acuerdo económico con Cataluña, que siempre dijo que en la vida, porque eso era inconstitucional. En este momento tiene levantado a su partido no solamente en Castilla-La Mancha, sino en Aragón. En Aragón hay crisis. Ya están hablando de que retiran la candidatura de Pilar Alegría, que es una ministra, que él quiere que sea a toda costa la presidenta del PSOE, el presidenta no, la secretaria general en Aragón, pero hay un rechazo inconmensurable. Es decir, entre la propia gente del PSOE, de la suya, el sanchismo, ya no hablo del felipismo, ¿sí? Hay una animadversión hacia el presidente de gobierno creciente. Luego, el problema no es que el PP no tenga relaciones con el gobierno o que esté enfrente del gobierno. No, hay un tema que muy generalizado en la sociedad española, que es todo lo relacionado con Begoña Gómez y con el presidente de gobierno y con el fiscal general que está poniendo chinitas también en el zapato y con otros jueces y con otros... Vamos, aquí eso es evidente. Vamos a ver, lo tiene muy fácil Sánchez, muy fácil. Si cree que no hay nada reprochable en su mujer, si yo fuera él le diría, Begoña, vete a declarar. Con todos los testigos que quiera la oposición, el juez, con todos. Pero iso é xusto o que non está acontecendo. Bueno, por qué?
si a mí me acusan de algo, María, O primeiro que lo fas... primero que hago es decirle, por Dios, al juez, acelere, que quiere dar mi opinión. Pero lo que no hago es rodearme de todo tipo de trampas, como es utilizar la abogacía del Estado, el fiscal general del Estado, el ministro de Justicia, todos los jueces sensatos, los medios de comunicación que apoyan al gobierno, para que tú te quedes limpia de polvo y paja y que no tengas que declarar. Los silencios son muy peligrosos. El silencio normalmente ampara a alguien que no quiere que se descubra la verdad. Luego, entonces, no Basteiro. Iso dio o juez Peinado, non? Que do silencio do presidente do goberno podense extraer conclusións. Eu creo que se utilizan os seus dereitos e os exercen dentro do marco das súas posibilidades, claro que son como derecho. están facendo todas as acusacións de extrema dereita que presentan ese tipo de recursos, pues bueno, pues a xustiza será a que teña que... A mí no me gustaría utilizar el mismo diga. recurso que la extrema derecha. Bueno, no. ¿Verdad? No, sinceramente, yo querría pero creo defenderme, que teñen todo o seu dereito para desenvolver a súa estrategia procesal. Tamén hai outros pois noutros procedimentos judiciais que pois recoñecen, non, por exemplo, os seus delitos fiscais, por exemplo, e chegan a outro tipo de acordos ou de estrategias judiciais. Eu aí cada un que faga o que queira, non? Antes, solo por decir unha cousa dos presupostos. Veña, que cambiamos xa de tema, que quero seguir co asunto. Nunha democracia, ademais, resultoume chamativo e apunteino, non? Nunha democracia non se pode gobernar en minoría. Pois non é certo. É dicir, na nosa democracia hai unha separación de poderes onde o Parlamento elixe o goberno que ten que gobernar e despois o Parlamento é o que fai as leis. Cando hai unha maioría deses partidos que están no goberno é máis fácil, non? Artellar e desenvolver Eu creo que se refería a debilidade deste momento, non? Evidentemente, pero bueno, saben terxiversar as palabras dos compañeiros. Lembrade Unha minoría parlamentaria é evidente que o goberno non ten unha maioría parlamentaria porque se quixera gobernar cunha maioría parlamentaria tería maioría parlamentaria que non ten. Non me escoitaches. Disculpa, nunha democracia non se pode gobernar en minoría, efectivamente, nin a espaldas do Parlamento e do Congreso como insinuou o presidente do goberno. María, ten a palabra Basteiro, veña, continuamos da súa minoría. Continuamos. Nunha democracia non se pode gobernar en minoría. Falso. Hai 7 países no eido da Unión Europea que gobernan en minoría. Que lle pregunten ao mellor a un tal Emmanuel Macron en Francia. Ou que lle pregunten, por certo, con segunda volta é un réximen que non ten nada que ver porque é presidencialista e non é parlamentarista. Lembroche que aquí temos unha monarquía parlamentaria. Non compares as churras coas merinas, porque non ten nada que ver. María, se me deixas rematar, eu deixeite rematar. Daniel. Se me deixas, agradezo. Veña, Daniel, imos xa rapediño con este asunto. Que yo digan os gobernos do Partido Popular nas autonomías, que tiñan un acordo de goberno con partido como Vox, que rachou non o Partido Popular, foi a extrema dereita a que abandonou o Partido Popular e non teñen maioría parlamentaria. Van ter que negociar con ese partido co que antes gobernaban e ahora están a mal. Non. O habitual en Europa son os gobernos de coalición. O habitual en Europa son esas cacofonías a veces en gobernos de coalición. Disculpa, non enganemos os nosos ouvintes e telespectadores. Aquí non hai un goberno de coalición. En Europa, a esquerda e a dereita, a oposición e o goberno pactan. E aquí o presidente do goberno dixo clarísimamente que el era o muro de contención fronte a todo o que quedaba a súa dereita. En España non hai un goberno de coalición. Daniel, hai un goberno de coalición e xa está. Imos a acabar con este tema porque temos que seguir, que son as 7:10, senón quedamos cos temas en tratar. Continuamos cos aspectos económicos, porque o goberno tenta evitar a desesperada o roto, que lle pode facer Junts. De feito, Puigdemont pode facer un 7, se falamos de roupa, porque ese é o número de deputados que marcarán se a legislatura alóngase ou entra nun modo de agonía, non? Ata onde están preparados a apretar os de Puigdemont, Paula? Pois todo o que lles deixen. Válese todo. Todo o que lles deixen, dende logo. Eu estou de acordo con María en que no Congreso non hai unha maioría progresista. É democrática, é plurinacional, pero non é progresista. E o que se amosou Junts é como un socio de todo menos fiable. E xa non sei se se lle pode chamar socio. Porque o que fixo coa vivenda, por exemplo, o último día, o que fixo tamén en migración, o que fixo pois no teito de gasto no seu momento, pois foron auténticas xugarretas para o goberno, que non contaba co voto en contra. Ata onde poden apretar só eles, creo que o saben neste momento. O que sí é certo é que a legislatura parece que volve a entrar noutro impás
dependendo e condicionado por eses congresos Esquerra, Junts, o vimos outro día con ese debate sobre o financiamento catalán con María Jesús Montero, pero que ao final se converteu nun debate horrible entre Junts e Esquerra, porque cada quen quere sacar aí, vamos, amosarse como o máis importante e fundamental pro goberno. Entón, todo queda condicionado ao que pase nos congresos, ese é un problema realmente para a legislatura pro goberno de coalición, que claro que de coalición e por eso tamén hai tantas peleas que moitas veces algúns medios de comunicación lles gusta moito tamén falar das peleas e da posible ruptura do goberno. Pero de coalición con quen? Se non hai ningunha coalición. Sumar. Bueno, xa, pero me refiro, con todo o que suman, PSOE Sumar, ese goberno de coalición, en definitiva, insisto, con respecto ao seu escenario parlamentario, non hai coalición cando Sumar está en todas as cousas importantes desmarcado do goberno. Un goberno de coalición ten un objetivo común e non se desprende dos eixos vertebrais dos ministros de Sumar e a señora Yolanda Díaz van por libre con respecto ao goberno, criticando cada unha das medidas, das iniciativas. Sí, están nos sillóns sentados. Efectivamente, están moi quentillos. Están nunha coalición de goberno ou non, María? Pero apoian todas as iniciativas do goberno, desmárcanse despois en sede parlamentaria, pero que coalición é isa? Coalición é coaligar. Están coaligados, sí, sobre o papel, coalición. Ah, bueno, vale. Abandonamos o tema da coalición hai uns minutos. Falabas ti do independentismo, dos dous partidos políticos enfrontáronse moito nestas últimas horas, nestes últimos días. É o peor momento para o independentismo tamén? Sen dúbida, eu creo que sí, pero non o nivel de estar desactivado. E plantexo a situación e o escenario que se pode dar no futuro, porque Pilar apuntaba algo que penso que é moi importante, que son os próximos congresos de ambas as dúas formacións políticas. O primeiro porque Esquerra está rachada, absolutamente. Están que se matan entre eles. Aí hai un problema de fondo importante que veremos como se solventa, porque hai que lembrar que nese pacto de investidura do candidato socialista en Cataluña, que segue sendo a única autonomía na que o Partido Socialista conseguiu, despois dos últimos comicios europeos, municipais e autonómicos, manterse un pouco como opción preferente ou como opción coa solvencia necesaria para poder conformar ese goberno co apoio de Esquerra, e dende logo, bueno, pois ten moito que aclarar con Esquerra, que está ocupando postos, que está accedendo a financiamento, porque ten cargos nese reparto político, pero que agora mesmo non é prioritario ou dase por amortizado dentro do que é o apoio, precisamente por esa situación catalana, ao Executivo Central. Caso distinto é o de Junts, donde o señor Puigdemont ten un obxectivo que é volver a España sen ser detido e poder, incluso, exercer a política borrado o seu precedente penal en se ter que sentar nun banquiño. Iso xa se sabe que non pode ser, e Sánchez non pode prometer o que non pode conseguir. E os xuíces son os que interpretan a lei. E os xuíces do máis alto tribunal do noso país xa dixeron por 2 veces para os procesados e por 2 veces para os condeados que non é amnistiable a malversación do procés, co cal a situación é a que é. E iso, nunha separación de poderes propia dun Estado de Dereito, Sánchez non o pode modificar por moito que sinale os xuíces, que trate de falar de lawfare, que permita aos seus socios ou ex-socios de coalición falar de fachas con toga ou calificalos ou descalificalos constantemente. E Junts, además, ten unha característica. Junts é un partido que ven da dereita, extrema dereita, burguesa catalana, que o que quere é poder. Non é un partido para estar na oposición, nen para facer de antisistema, é un partido de poder, de cartos, e agora mesmo non ten esa situación, nin ten ese músculo, co cal é moi complicado desfacerse do único neste intre que lles permite ter unha posición negociadora importante, que é Puigdemont. Entón, veremos como se dirimen ambos os dous congresos e como
resulta ao final o escenario co que vai ter que negociar o goberno de Pedro Sánchez. Non sei se algún quere respostar a isto ou continuamos. Estou basicamente de acordo en que o independentismo está no seu momento máis baixo en canto ao poder. Si vemos os estudios do CEO, que é un CIS catalán, pois a cota daqueles que queren a independencia está no seu momento máis baixo en 10-15 anos. Non hai ningún partido independentista no goberno da Generalitat e vemos sinais claros de normalidade democrática, como que o presidente da Generalitat reciba o xefe do Estado sin maior problema, non? É dicir, como corresponde protocolariamente, teñen moi pouco poder neste momento, pero tamén estou de acordo con María en que eso non quere decir que non estean aí, ou que non poidan, evidentemente, subir. Eu creo que, bueno, as opcións independentistas son perfectamente legais, é perfectamente lexítimo non querer pertenecer a España, esa é unha das grandezas do noso sistema democrático, que acolle mesmo aqueles que non son militantes na Constitución que temos e que depende moito tamén da política que se faga desde Madrid. Ten moito que ver porque cando máis subiu o independentismo é cando se recibían sinais doutro estilo durante os anos do goberno de Mariano Rajoy. Mira, ves, dixeches, tamén estou de acordo con María. Claro. Oye, que igual, en algún caso, estades de acordo. Tiñamos preparadas dúas declaracións da vicepresidenta, da ministra Montero. Voulle pedir aos meus compañeiros que obviemos a primeira, porque senón non imos chegar ao final do asunto, pero, bueno, un dos momentos máis importantes da pasada semana financiera, foi cando a ministra Montero tentou explicar pois en que consistía o financiamento singular, chamalle ella, en la de Cataluña. Na súa primeira intervención, creo que foron 35 minutos, 30 deses foron de ataques contra o Partido Popular, pero pouco despois, ás 24 horas, soubemos un pouquiño máis dese financiamento. Escoitamos a ministra Montero. Ahora mismo lo que hay es respecto al IRPF, que es lo que aparece en el acuerdo. Y todo lo que no aparece en el acuerdo no está ni pactado ni decidido. Pois nin pactado, nin decidido. Esquerra dixo por aquel entonces que non era suficiente co IRPF. Cantos impostos máis se van sumar? Es que es imposible hablar con nadie del gobierno, porque es que no lo puedes creer, porque engañan constantemente. Entonces, en la palabra de la ministra Montero o del propio presidente de gobierno o del ministro de Justicia, es decir, todos estos que están teniendo más protagonismo, es que dicen cosas que desmienten, ya no digo 4 días más tarde, a veces 1 hora más tarde, van a los pasillos y dicen lo contrario. Entonces, es tan difícil, tú acabas de decir además, tenía la intervención para hablar de la financiación autonómica y se pasó de los 30 y tantos minutos el 99% de ese tiempo atacando al Partido Popular. Mire usted, ministra, vicepresidenta, gesticule menos y vaya más a lo que tiene usted que decir, en vez de meterse con la oposición. Ya sabemos que usted detesta la oposición. Es lógico, además, que detesta la oposición, como probablemente la oposición le detesta a usted, que porque cada uno está en el puesto de lo que el otro quiere tener. Bueno, que querría tener la oposición en el gobierno. Pero no nos tome el pelo. Una financiación singular, usted puede llamarla como quiera, como si quiera llamarla financiación alemana. Eso es un concierto económico. Y lo acaba de decir el propio Ortúzar en el Alder de Alguna de antes de ayer, el presidente del PNV. Es un concierto económico. Entonces, que no nos vendan motos, es que no. Es que eso es lo que a mí me subleva de este gobierno. Es que nos está engañando sistemáticamente. Antes expuse algunas de las cuestiones que han sido las más extraordinarias, ¿no? realmente de trola monumental. Pero es que son todos los días y cada vez que habla la boca una, la otra le dice lo contrario o va al pasillo para desmentir lo que acaba de decir dentro. Entonces, pues bueno, pues muy bien, que es singular, pues singular, su pan se lo coma. Yo no me lo creo. Es un concierto económico. O certo é que dese acordo, sobre todo sabemos e temos máis detalles grazas a Esquerra, non ao goberno. Ata aquí estamos todos de acordo, supoño, non? Foron os primeiros en sacar ese papel, non? Despois, evidentemente, eso que hai son 35 páxinas e non se ten detallado E todo o que non estea no acordo non está nin decidido nin pactado, que eso foi o que dixo a... E mesmo cousas que están no acordo que hai que detallar, non? É dicir, que se poden detallar dun xeito ou de outro. Vale, pero entón, se partimos disto, Esquerra o que dixo era que era o máis parecido ao concerto vasco. Chamolle concerto económico solidario, Esquerra Republicana.
cando o presentou. Bueno, y el que conoce bien el concierto vasco es el presidente del PNV. En eso estaréis de acuerdo conmigo. Y ha dicho en las campas estas del otro día, el de Laguna, que esto es idéntico que el concierto vasco. Lo ha dicho tal cual. Y este es un hombre más, bueno, todos conocemos los idas y venidas de las relaciones que ha mantenido con Junts, fundamentalmente, él y el propio Urkullu, y cómo, te lo cuentan ellos, como incluso había un partido del Barça con, no sé si era con el Bilbao o con el San Sebastián, ¿cómo se llama? A mí de fútbol ya me pillas. No, yo tampoco, por eso digo, no sé cómo se llama el de Donosti, pero que hubo un partido de fútbol, fue allí el presidente de la Generalitat al palco, bueno, y luego pretendía quedarse allí para hablar del concierto. Y le dijo, no sé si Ortúzar o Urkullu, yo tengo mucho que hacer, mire usted, yo estoy aquí para ver el fútbol, pero no para que luego hablemos de concierto económico. O sea, saben perfectamente lo que quieren los catalanes, lo que buscaban los catalanes y lo que han conseguido los catalanes. Lo saben perfectamente, lo mejor que nadie son los vascos, porque son los que tienen ese concierto económico. Bueno, o PNV dixo que non se ia Bueno, opoñer claro, a ese bueno. financiamento singular, pero para Esquerra, xa o dixo, eu creo que clariño, con este pacto conteño que conteña, porque ninguén aclara, o goberno di que ise non é o documento definitivo, Esquerra di que sí, uns di que María Jesús Montero non se atreve a decir que un concerto ou un cupo elude os termos, pero o que está claro é que vai ser unha financiación especial, un pago especial aos favores prestados. Iso é unha traducción que todos os cidadáns e todos os españois entenden. É un privilexio. Un privilexio que, ademais, a diferencia do cupo vasco e do cupo navarro, que poden ser moi discutibles e poden ser unha desigualdade manifesta no noso sistema de financiamento, están constitucionalmente recoñecidos. O de Cataluña non. É que vamos ter un problema con marco constitucional. Entón, que volvemos a desbordar o marco constitucional, a mobilizar o Tribunal Constitucional de Cándido Conde Pumpido para alterar a doctrina previa, para sacar resolucións ad hoc da manga, emplear todo tipo de maniobras para salvar os 7, agora xa 5, da súa maioría, é que de verdade é unha cousa que xa é que é insoportable, o sea, que concreten as cousas como son, que digan as cousas de maneira transparente. Logo non pode dicir Pedro Sánchez que quere monitorizar os medios de comunicación e a todo o mundo para ver con transparencia que non hai nada que ocultar. Ui, do plan xa falamos longo e tendido luz pasado, mellor non falemos máis por da hora ata que non coñezamos máis detalles. Quería que abandonásemos xa o asunto económico, se vos parece, porque marchamos unha vez máis cara ao exterior. Mais alo das críticas da oposición, o máis doloroso para Moncloa parece ser o que pasa cos seus socios. O conflicto con México evidenciou a soidade da parte socialista en algúns asuntos. O Executivo non acudirá á toma de posesión da nova presidenta mexicana, que se non me falla a memoria é xa mañá, non? Mañá. Sí, pero sí o farán algúns dos seus socios, Bildu, Sumar, BNG, Podemos. Estivo acertado o goberno neste conflito? Pregunto a Paula, veña. Bueno, aquí hai varias cuestións. Por unha banda, non invitación ao rei, é un desaire o xefe de Estado que aviva de maneira innecesaria un conflicto diplomático cun país co que temos suficientes vínculos culturais, históricos, económicos e comerciais como para consideralo case un país irmán. Isto por unha banda. Por outra, Claudia Sheinbaum perdeu unha oportunidade de ouro para desmarcarse de López Obrador, que tiña uns modos moito máis populistas e que aproveitou, por exemplo, o asunto da carta hai 5 anos o rei para tapar que Trump enviaba de novo de volta á fronteira norte os migrantes mexicanos. Entón, son dúas cousas que parecen contradictorias, pero non, é unha cuestión complicada e multifactorial, digamos. Logo, por outra banda, creo que a solicitude tamén de perdón, que no seu día o Papa tamén pediu perdón, esta petición tamén de que haxa un revisionismo de como se explica a historia dunha forma menos racista, tamén ten un sustrato entendible. Que pasa? Que a forma de facelo non é enviarlle unha carta ao rei como se fose herdeiro de que? Non é ameazando nin presionando quen queres que sexa o teu interlocutor
e a quen queres atraer as túas posicións. E por outra banda, xa por último, creo que a reacción do goberno de España foi contundente, rápida, pero non mellora, dende logo, as relaciones entre os dous países e non necesariamente pode ter boas consecuencias. Quería contextualizar isto en 2 segundos únicamente. Estamos a falar eso de México sigue a senda de López Obrador, a nova presidenta, pídelle o rei Filipe VI que pida disculpas pola conquista, polo que ocorreu na conquista hai máis de 500 anos, e as palabras de Sánchez foron referíndose a México dicindo que eran inaceptables e inexplicables. Escoitámolo e falamos agora. En señal de protesta por una exclusión que consideramos no solamente inaceptable, sino absolutamente inexplicable. Non sei, Pilar, se foi o suficientemente contundente. Vamos a ser absolutamente contundente, yo creo que hizo muy bien. Y yo le pediría a sus socios de gobierno que nos fueran allí representando, entre otros, un socio de gobierno como Sumar. Hombre, no ha ido Yolanda, pero Agora sí te saco coalición. ha ido a pisar. Y yo, ¿sabes lo que echo de menos, María? Un poco de pedagogía. Es decir, yo echo de menos que algún miembro del gobierno, a ser posible el de Exteriores, que explicara exactamente cuál fue el papel de España en México hace 500 años. Porque estamos pidiendo perdón por algo que no existió. Primero, dice la carta famosa que mandaron diciendo que España que era una colonia, que el colonialismo, las salvajadas que hicieron. Bueno, seguramente hicieron salvajadas, seguro que hicieron salvajadas. Pero por un poquito de historia estaría bien, por parte insisto, de pedagogía. Primero, México nunca fue una colonia de España, nunca, nunca. Segundo, tampoco fue nunca un país independiente. Y además, cuando llegó Hernán Cortés, México vivía una auténtica guerra civil. Cualquiera que se intente, que le preocupe un poco la historia, o se interese por la historia, y no digamos que haya leído la literatura, esa obra maravillosa del Dios de la lluvia llora sobre México, ¿no? Maravilla pura. Maravillosa. Bueno, sabe que había una guerra civil entre Moctezuma y parte de las tribus indígenas y el resto de las tribus indígenas. Moctezuma era el hombre a abatir porque era sanguinario como toda la gente de aquella época. Llega Hernán Cortés y no es Hernán Cortés contra los mexicanos. Hernán Cortés era apenas mil españoles y no sé si son 150.000 tribus indígenas contra Moctezuma. Entonces, eso es fundamental que se sepa. Allí hubo un genocidio, no lo sé, pero fue fundamentalmente entre las tribus indígenas de México. Y ahí, en esa contienda, fue cuando asesinan a Moctezuma. Y luego fue un virreinato o una provincia española, nunca fue, hasta que fue la independencia, pues a principios del 19, me parece. Sí, o del 18, sí, del 19. Sí. Pero, hombre, que lo explique alguien con peso primero ha hecho muy bien Sánchez diciendo, oiga, con el jefe de Estado de España es intocable, esto es infumable, me parece muy bien, pero estaría bien que la gente supiera un poco, oiga, no nos vendan algo que es absolutamente falso. Absolutamente falso. Certo en que todos en todos estes anos, nos 500 anos, non podemos los genocidas, tal. Hombre, evidentemente, en este momento, tú pones la figura y la biografía de Hernán Cortés encima de la mesa, o de cualquier personaje de aquella época, eran brutalísimos, vamos. Pero como todos. Pero nunca escoitamos a Fox ou a Peña Nieto pedindo... Hace como 8 años o 9 años hubo una exposición sobre Moctezuma en el Museo Británico que quisieron entrar a España y no pudieron, yo no sé si alguien se negó aquí, impresionante, y además por primera vez se expuso el famoso plumero de Moctezuma que, bueno, se expuso allí, era impresionante, porque claro, por supuesto hablan de Hernán Cortés, pero lo ponía al mismo nivel de salvajada y que Moctezuma, exactamente igual. Daniel. Bueno, eu creo que é unha controversia que ao final é un problema dentro das relacións internacionais, moi de consumo interno, ali e aquí. Es decir, ali foi máis de consumo interno, pareceme, verdad? Porque ali non ocupou portadas. Bueno, pues algún tipo de imaxe ou de continuidade ou de firmeza frente a esa idea, ¿no? dos colonizadores españoles. Con tal número de feminicidios tan complicado para traballar como xornalista. Desde logo, sí, es decir, teñen outros problemas, non? A mellor non deberían abrir unha fronte máis, non? E en España, pois é unha fronte que tamén a oposición aquí intentou abrir contra o goberno, que acabamos de escoitar a Pedro Sánchez, es decir, si non invitas ao rei, pois non vai
en tanto que representación do goberno, é dicir, representación de España ao seu máximo nivel, nin o xefe do Estado, que non é ningún xenocida, evidentemente, nin o goberno e exteriores que son os que teñen a responsabilidade, non? Pero a mí gustaríame que en España este tipo de asuntos non se convertiran en motivo de pelea política. Pasa, pues, algo, salvando as distancias, hai diferencias, insisto, hai diferencias, pero pasa no caso de Venezuela, é dicir, hai posicións que no 80-90% goberno e oposición están, por falar do Partido Socialista en concreto, que é o que ten a responsabilidade de política exterior, e o Partido Popular están de acordo no recoñecemento das eleccións, en axudar a oposición venezolana, todo ese tipo de cousas, e parece que se convirte en algo de lea política. Eu creo que aquí o goberno estivo ben, e despois por engadir un detalle máis, é dicir, a historia de España ten capítulos tamén escuros e non pasa nada por explicalos, tendo en conta que eu creo que o da presidenta de México é unha provocación inaceptable e así se reprochou cunha queixa formal. Pero hai outros moitos países que teñen pedido disculpas por cousas gravísimas na súa historia, puntos negros, o Holocausto en Alemania, Alxeria en Francia, Canadá por rexeitar a refuxiados xudíos do nazismo, Papa Francisco antes evocado pedindo perdón a México, España pedindo perdón a tantísimos cidadáns sefardíes da maneira indirecta, que dándolle a nacionalidade 500 anos despois da súa expulsión de España polos reis católicos. É dicir, que si isto sirve tamén para abrir un debate sobre como se ensina tamén a historia de España e a historia de Europa, que ten moitísimas falcatruadas en África e no noso caso, sobre todo, en América, benvido sexa. E iso non quita que evidentemente neste caso sexa unha provocación da presidenta mexicana que, bueno, é respondida con contundencia diplomática. Por unha banda temos a provocación da presidenta mexicana, pero pola outra facías ti alusión a que non se convierta nunha lea política. Creo que a primeira mala cara que houbo foi a de Pachi nos corredores do Congreso dicindo que non estaba para nada de acordo co que fixera o seu socio de goberno, que era enviar a alguén, non? Dende ese momento creo que xa se converte nunha lea política. Eu falaba antes do goberno de coalición de maneira sarcástica, dicindo que coalición é aquela na que os teus socios toman unha posición estratégica do goberno que marcou unha posición diplomática nun caso de ataque directo da nova presidenta dun país como é México, neste caso, contra o noso xefe de Estado, e tes sentados correndo rapidamente en primeira fila os teus socios de Sumar. De verdade, se iso é coalición, se iso é respeto a un goberno, máis alá de manter uns sillóns e quedar aí apoltronados porque nos interesa moito, porque Sumarse non desaparece do mapa político e electoral, porque cada vez está máis afundido e desaparecido nas enquisas, pois, bueno, pois sí, hai un goberno de coalición. Dito isto, a mí pareceme incrible que aqueles que falan de democracia, aqueles que falan de participación parlamentaria, aqueles que defenden o Estado de Dereito, sexan os mesmos que corren, insisto, como demócratas, que eles se autocalifican, os defensores da democracia, a sentarse ao lado de dictadores como Díaz Canel, o dictador cubano, que foi nun avión fletado por Nicolás Maduro a toma de posición desta señora. Entón, de que estamos a falar? Que resulta que o monarca lles molesta, pero os autócratas e os tiranos modernos non. E nós temos que pedir perdón por cousas que nin vivimos, nin coñecimos, e que estamos interpretando cos nosos ollos cando aconteceron centos de anos atrás, donde a visión do mundo, da muller, das razas indígenas, de todo o que existía na superficie do globo terra, que non ten nada que ver porque estábamos a anos luz, e despois temos que soportar que existan torturas hoxe en día, 8 millóns de exiliados en Venezuela, que haxa xente que desaparece, xornalistas que desaparecen en Venezuela, que siguen en paradeiro descoñecido, e iso, sí, hai que respetar o réximen de Nicolás Maduro, porque, home, de verdade, é que xa a unha xa lle a ver si nos dá tempo a meternos tamén con Venezuela, pero quería antes que escoitáramos a Núñez Feijóo, porque dixemos Pedro Sánchez contundente, pero o presidente do Partido Popular tamén. Sinceramente creo que a la presidenta de México le vendría muy bien leer un libro titulado Nada por lo que pedir perdón. Se lo haré llegar en defensa de nuestro legado, de nuestra dignidad y en defensa de nuestro jefe de Estado.
Basteiro, liches ese libro? Non, a verdade é que non. É verdade que cando escoito a Feijóo falar de libros lembro aquelo do 1984 de Orwell, non? Por certo, un Feijóo, teño aquí Diario de Pontevedra, 2013, Díaz Canel, vicepresidente entón de Cuba, recibimos a Núñez Feijóo con unha enorme alegría. É dicir, que as relacións internacionais teñen tamén a súa vía e a súa conduta e os dobles raseiros son bastante habituais e se non, pois basta ver a posición que teñen gobernos de signo de dereita ou de esquerda con dictaduras como Marrocos ou países árabes, non? Cos que se desfán en eloxios cando convén, non? É dicir, eu creo que este é un exemplo no que Partido Popular e Partido Socialista están basicamente de acordo e non debería ser un motivo de lea partidista. Venezuela, Argentina, Israel, agora México, non parece o mellor momento para a nosa diplomacia, non? Bueno, pero haría falta, por eso, con más razón, haría falta alguien que tuviera una cabeza diplomática mejor ordenada, porque yo nunca he visto peor ministro de... Yo he hecho 30 años política exterior, y he tratado a todos los ministros desde el primero, desde Arieliza, o sea que fíjate tú a dónde me retrotraigo, con todos. Y es gente habitualmente muy preparada, que sabe lidiar muy bien con estas situaciones incómodas, pero es el primer gobierno que tiene conflictos en 7 países distintos en este momento, y además algunos de ellos que son países importantísimos para España, como son Venezuela, evidentemente, y como es Argentina, por ejemplo, y ahora México. México, que ha sido el país de acogimiento de los republicanos más señeros, tanto de la cultura como de la política española, cuando se tuvieron que exiliar porque estaban contra el franquismo. Yo me siento herida, en serio, por cómo estamos llevando en este momento nuestras políticas internacionales. Y ahí comparto completamente la visión de Borrell, que no es sospechoso, y que como comisario máximo de la política exterior, alto representante de la política exterior de la Unión Europea hasta dentro de 2 semanas, hasta que el nuevo comisario pase el trámite parlamentario, dice todo lo contrario en estos meses de lo que está diciendo el gobierno español respecto a estos conflictos, ¿no? Pero bueno, Israel yo creo que tiene muy poco que ver, no tiene nada que ver la posición nuestra respecto a lo de Latinoamérica, pero esa historia que siempre han intentado los ministros, los gobiernos españoles después de Franco, de ser el país europeo, desde que estamos en la Unión Europea, que es el abanderado de la política europea en Latinoamérica, se ha venido abajo. No pintamos nada, de verdad, no pintamos nada de nada, ni en lo económico, excepto las grandes empresas que se ocupan de algo tan importante como refinar el petróleo, que no son capaces de refinar Venezuela, por ejemplo, y ahí pues está Repsol dando el do de pecho, pero en este momento nuestra presencia allí está cuestionadísima, allí, porque no estamos dando la talla. Paula, creo que querías engadir antes algo. Bueno, creo que tamén os conflictos internacionais cos distintos países teñen orixes moi distintas. A escalada, por exemplo, do último episodio con Venezuela foi a raíz da aprobación no Congreso do recoñecemento de Edmundo González, que foi a proposta do PP. Entón, bueno, son... Quero dicir, aí as orixes son bastante distintas. Bueno, perdón, pero creo que isto non é comparable o recoñecemento de Edmundo González no Congreso con, por exemplo, que haya dous cidadáns españois dos que non sabemos absolutamente nada que están ali. Pero bueno, falamos das escaladas dos conflictos. Efectivamente, son cuestións distintas. Eu o que quería apuntar é, sen xustificar, por suposto, ningunha reacción de ningún partido, pero que estaríamos dicindo se un partido de tradición republicana 100% como é Esquerda Unida ou como é Cataluña en Común, neste caso Gerardo Pisarello, que é secretario primeiro da Mesa do Congreso, non dixeran nada sobre o posicionamento de España respecto ao tema de México. É dicir, creo que dentro da súa tradición republicana teñen un posicionamento, unha queixa que é acorde á súa ideoloxía. Eles trataron de distinguir entre a representación institucional. É certo que Yolanda Díaz tiña pensado acudir, ela xa visitou a Claudia Sheinbaum, creo que foi en 2022. Tiña boa relación, como tamén a teñen os partidos a título individual. Cataluña en Común,
Esquerda Unida, etc. Eles apelan a seguir mantendo esas alianzas, pero é certo que a representación no goberno queda aquí. É un equilibrio moi complicado, pero a mí me gustaría saber tamén eso, que estaríamos dicindo se un partido como Esquerda Unida estivera calado, un partido que pide que haxa un referéndum para decidir a xefatura de Estado. ¿Es un equilibrio, el equilibrio tú crees de verdad muy complicado? É un equilibrismo Por Dios, imposible. por Dios. Si tú tienes voluntad de respetar tu país y respetar un insulto al jefe del Estado, evidentemente sabes muy bien cómo tienes que actuar cuando te invitan a una... Que en este caso creo que más que una toma de posesión, ellos mismos promueven que sean invitados. Ellos mismos, sus propios partidos. Mira, tú no puedes ser ministro un ratito y ciudadano de un partido de otro. Aquí non hai ministros que vayan a acudir a toma de posesión, o que hai partidos que teñen unha ideoloxía, teñen un posicionamento político. Yolanda Díaz é ministra, non? Sí, pero Yolanda Díaz non vai... ministros que vayan a acudir como a ministra. Non vai a acudir, María. Yolanda Díaz dixo en todo momento que ia acudir. A súa intención era acudir. Como foi con todos os tiranos. No momento... Non vai representación do seu partido, María. No argumento de cada un. No momento no que o ministro de Exteriores di que non vai ninguén do goberno, eles saen públicamente a dicir que non vai haber ningún membro do goberno de Si vai haber do seu partido, pero non do goberno. Perfecto. Insisto, poden ser moi impecables nas formas cando lle chaman a atención e o goberno se posiciona desa maneira, pero que na súa vontade estaba a acudir e que non hai respeto algún a figura do monarca como xefe do Estado, porque eles son precisamente partidos antisistema, é unha cuestión. A min encantaríame que lembrasen todos esos republicanos que o que queren é replicar a Segunda República Española, unha república que foi peor cunha dictadura. O que pasa que como son os nosos tiranos, como dicía a señora Cayetana Álvarez de Toledo, entón parecenos menos tiranos ou menos dictadores que os de enfrente. Dito isto, as leyes de respeto e defensa da República impedían atacar verbalmente, de facto ou con calquera xesto ou actuación ou manifestación ou opinión política aquelo que fose a representación da República e os seus símbolos e os seus representantes. Non se permitía. Entón, insisto, todos eses que queren replicar todas estas cuestións, pois obviamente están na súa salsa e no seu fango. Pero iso non é o que se espera dun goberno de coalición ni dos socios dun Estado democrático de dereito como España, insisto. Hai que lembrar que hai un cumio iberoamericano en novembro. Peligra? Bueno, están muy devaluadas ya, ¿eh? Estos empezaron en el 91, con México fue un acuerdo de España de crear estas... Fue México quien lo promovió y España quien lo apoyó, y fue una decisión de España que la primera fuera en México, que fue apoteósica, porque fueron todos. Sí. Pero la verdad, y además han sido muy útiles en cuestiones económicas, educativas, culturales, de medio ambiente, preservación de medio ambiente, energía. Las cumbres eran monotemáticas, cada una de ellas han sido importantísimas. Pero llevamos, precisamente por la situación de Latinoamérica en este momento, con tantos populismos, hay una serie de países que se han negado a asistir pues porque no les convencía ya el tipo de políticas mayoritarias en estos países y están muy devaluadas ahora mismo. O sea que si no se celebra este año, tampoco pasarían. No, vale, es verdad, vale. Porque yo he ido a varias cumbres, pero no tiene nada que ver con el espíritu con el que nacieron y con el que han durado durante 20 años y ahora eso está muy devaluado. Un cumio que igual non se celebra, ou sí, ou ainda que se celebre, ou que non se celebre, non pasaría nada, pero sí que é unha das poucas veces que hai unha toma de posesión en Iberoamérica e que o rei non acude. Así é, decir, é certo que bueno, o cal dá mostra da decisión da presidenta mexicana e tamén da resposta do goberno español, que é, por certo, quen decide mandar ao rei. É dicir, o rei non ten responsabilidade per se, sino que depende, segundo a nosa Constitución, do goberno, non? E dice moito do rei que é o mellor embaixador, e por eso, coa relación que adoita ter mesmo personal con eses xefes de Estado, é o que acude a este tipo de tomas de posesión. Pois non creo que hai poucos precedentes do rei sen representación do goberno. A toma de posesión de Milei foi unha moi comentada e moi criticada tamén. Agora ningún nin outro, o cal mostra o enfado de España oficial
pola decisión da presidenta mexicana. Seguiremos falando disto nos vindeiros programas, máis aló das leas políticas que teñamos aquí. Agardo que pasarades unha boa tarde, polo menos. Seguro que sí. Moitas grazas, Pilar, moitas grazas, María, grazas ás dúas, grazas tamén Basteiro, grazas Paula, por estrenarte esta temporada tamén connosco. E moitas grazas a todos vostedes por estar aí connosco, ben sexa pola tarde, ben xa de madrugada. Son María Cheda, isto é Conexión Galicia e vémonos o vindeiro luns. Grazas.